O Concello de Pollo incluiu no seu cuarto plan de igualdade unha área estratégica contra a violencia machista. Dentro desta área, contémplase unha medida para incrementar os programas de sensibilización e prevención das agresións machistas nos espazos festivos. Poñendo en funcionamento esta medida, o Concello presenta a campaña FPS. Nos o que queremos é crear un entorno seguro durante as festas, onde todos e todas saibamos que vamos a poder disfrutar, pasalo ben, é un entorno de diversión e de esparcemento e que saibamos que vai a ser un lugar onde vamos a poder disfrutar con total seguridade. Para iso, o Concello disporá en todas as súas festas municipais dun punto morado. Nel atenderase a calquera muller que sufra unha agresión sexual e tamén se dará información sobre os recursos cos que conta o Concello para enfrontarse á violencia machista. Atención e asesoramento, é dicir, prestar asesoramento e atención no caso de que algunha muller sufra unha agresión, ofrecéndolle co punto violeta ou punto lila un espazo tranquilo, seguro e derivando aos recursos disponibles segundo o protocolo interno que fixemos en coordinación de todos os agentes implicados. De feito, a información sobre as actuacións a seguir no caso de sufrir violencia machista son as máis demandadas nos puntos morados. Por exemplo, persoas que se atopan mulleres que se atopan na súa vida diaria en calquera vulnerabilidade ou ata nos vengañen a preguntar tipo de axudas que poden ter nos concellos ou actuacións que poden facer se están vivindo nunha situación de maltrato, dousen alguna vez en algún punto lila, que sí que se acerca algunha muller a preguntarnos ese tipo de cousas. A campaña tamén inclúe a utilización de materiais reutilizables para cuidar o medio ambiente. Estes materiais contarán con mensaxes para que os homes tamén se dean conta se están a ter comportamentos machistas. Que o primeiro que se debe de facer é identificar cales son eses comportamentos cara aos demais que non son respetuosos para promover ese cambio e para evitar que se dean esas circunstancias. Dende o CIN e o Concello de Pollo queren con esta campaña evitar calquera tipo de comportamento machista nas súas festas. O primeiro evento no que se iniciará a campaña FPS será nas festas de San Xoán durante a fin de semana.